Ata o venres 20 de marzo vai permanecer aberto o período de inscripción para adegas e colleiteiros que queiran participar na edición número 63 da Feira do Viño do Ribeiro, que se vai celebrar os días 1, 2 e 3 de maio deste ano en Ribadavia. Poderán formalizar a súa solicitude as adegas e colleiteiros inscritos e certificados no Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro. A feira contará cun total de 34 stands que serán asignados segundo a orde de solicitude. No caso de que a demanda supere o número de espazos dispoñibles, vaise establecer unha lista de espera. A ubicación dos stands realizarase mediante sorteo público no Salón de Actos do Concello de Ribadavia, comunicándose previamente ás persoas participantes a data e hora da súa celebración. A organización ofrecerá aos participantes casetas equipadas cun deseño funcional e atractivo, sistema de entrega, recollido e lavado de copas, promoción e difusión a través do plan de medios, así como a posibilidade de participar nas catas comentadas, show cookings e no concurso da cata popular, reservado exclusivamente ás adegas e colleiteiros inscritos na feira.